Como eurodiputada galega do BNG, defendo o pacifismo e o antimilitarismo. Defendemos a paz, a política como diálogo, a diplomacia como a ponte. Negociar os conflitos en lugar de aumentalos con envío de máis armas que prolongan guerras e xenocidio, non no noso nome. A guerra defenden a todos aqueles que se dispoen a enviar máis armas e a prolongar os conflitos. Eses mesmos que están dispostos a tudo. E quero voltar a pedir neste derradeiro plenario que se poña fin á guerra. É preciso por fin a masacre e o genocidio do pobo palestiniano, recoñecer o Estado de Palestina e por fin aos crimes que fai Israel. A hipocresía e o cinismo que hai en Europa en relación con as guerras evidencian quen verdadeiramente está detrás os que venden as armas. Por iso sempre pela paz, non ás guerras, non no noso nome.